en marcha na Biblioteca Sagrada Familia, aquí no Concello da Coruña, unha biblioteca de barrio que, como sabedes, está insertada nunha rede municipal de bibliotecas. É un proxecto de investigación que se artella a través de 3 fases. Unha primeira fase de investigación participativa, na que queremos saber un pouco cal é o pulso dos veciños con respecto ás expectativas que teñen co servizo da biblioteca e o que lles gustaría ter, as nosas carencias, as nosas fortalezas, as súas propostas, e para iso estamos contando coa colaboración da Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez. La Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez trabaja en múltiples lugares intentando ayudar a instituciones públicas y privadas para convertir la lectura en una herramienta de transformación de la vida de la gente y también de la sociedad. De todo isto obteremos un produto que debería desembocar na adaptación dun novo espazo, que suporía a ampliación da Biblioteca Sagrada Familia. Debería adaptarse un pouco ás condicións e significacións que adquiramos nestas entrevistas que está a facer agora mesmo a Fundación. E finalmente un desenvolvemento de contidos nese espazo tamén acorde ao resultado, ao produto do traballo que está agora mesmo a facer a Fundación, que nos xa previamente fomos artellando tanto a nivel de mapeo de territorio como de grupos focais ou sectores de poboación como son persoas maiores, a franxa 50-65, que é unha franxa moi activa en bibliotecas, xente nova e despois tamén a poboación migrante, porque sí que é un estrato significativo no barrio de Sagrada Familia. A IRA ocupará un novo espazo de uns 100 metros cadrados coa reforma de 3 locais anexos cunha adecuación aberta e versátil acorde ao proxecto. Neste espazo poñeremos a disposición das persoas recursos e ferramentas para o traballo colaborativo, a realización de actividades de aprendizaxe, formativas, de creación digital, grupos de debate, para tratar de incidir na calidade de vida das persoas e o desenvolvemento da comunidade. O que se pretende que a posta en marcha de Bibliolab a IRA é pôr en marcha un laboratorio de innovación bibliotecaria onde se traballen contidos ao redor da lectura e en torno a ela, a saúde, a identidade, a memoria ou a transformación social. Yo creo que la Biblioteca Sagrada Familia ha aportado mucho a crear territorio e identidad y creo que su devenir ahora mismo es seguir con este proceso. La biblioteca también facilita integración de recursos. ¿Y qué son los recursos para las personas? Los recursos es poder compartir una mesa, poder hablar del periódico, de sus noticias, hablar de una lectura, hablar del día a día. Eso es también promoción de la salud. E nese sentido creo que hai que poñer en valor, e hoxe é un bon momento para facelo, como as bibliotecas van avanzando e son capaces de repensarse, non? Como equipamentos públicos. En ese sentido hai que parabenizarnos tamén, porque creo que temos unha das redes de bibliotecas máis innovadoras e máis de referencia no ámbito estatal. Nos o que poñemos é o terreo, o abono, e despois hai que ir plantando a semente para que medre, non? E para que medre como esa horta urbana, non? Neste caso do coñecemento e da interacción, non? Así que benvidos e benvidas ao voso Bibliolab, benvidos e benvidas á vosa IRA. Moitas gracias.